O persoal da área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras conta xa co primeiro manual de boas prácticas na atención en saúde a persoas do colectivo trans desenvolvido nun centro sanitario público. A raíz de una pregunta de una persona del sistema sanitario que surgió por un ingreso de una persona trans, se vio la necesidad de generar conocimiento en relación al trato. Así se hizo el manual a través de un grupo de trabajo de personas de nuestro sistema sanitario, de nuestra área sanitaria y personas ajenas al sistema sanitario, lo cual nos va a ayudar a mejorar la calidad de la asistencia a estas personas, creando un entorno máis seguro e libre, que sea libre de discriminación. Foise creando unha rede a base de contactos, unhas persoas foron traendo a outras, pois, bueno, foise xenerando un grupo colaborativo, profesionais, pacientes e asociacións, para poder elaborar un documento que realmente quixera reflexionar e, sobre todo, funcionar mellor. Ellos son los que han llevado el trabajo más duro en cuanto a lo que es la redacción, configuración del documento, pero ese trabajo impecable. Parece que somos pioneiros, sí que hai evidentemente marco normativo, pero bueno, un manual como tal, como formando parte do rexistro documental dun área sanitaria, pois non temos yo que agradecer a eles e esperamos que sea pois, unha parte dunha colaboración futura e moito máis estable. O manual pretende servir de apoio tanto persoal sanitario como non sanitario, favorecendo a comprensión e a creación de contornas máis seguras, acolledoras e respectuosas coa identidade, co proceso de transición ou a expresión de xénero de cada persoa. O documento é o resultado dun intenso proceso de traballo en equipo de máis de 2 anos que se iniciou en 2023. Este manual ahonda en las buenas prácticas para el colectivo trans. Claro, partimos de la patologización de la transexualidad y lo que hace es que se considera a las personas transexuales enfermas. Entonces, bueno, pues el acceso a estas personas, si las catalogamos como enfermas, ya tenemos una barrera importante. Vemos que las dificultades de las personas trans no tienen que ver con esa etiqueta, sino con la mirada de la sociedad. Este manual intenta poner énfasis en todo lo contrario, ¿no? En de qué forma podemos quitar esa mirada patologizante que ya está fuera de los manuales diagnósticos y cómo avanzar en esas buenas prácticas. Como ferramenta de consulta rápida, o manual incorpora un decálogo que resume as principais recomendacións para a atención cotiá das persoas trans, como respectar o nome e os pronomes elixidos por cada persoa, deixar constancia en IANUS cando a identidade comunicada non coincida coa recollida na historia clínica, extremar a discreción en espazos públicos ou preguntar con respecto ante a dúbida. Contamos coa sorte de ter un equipo multidisciplinar moi completo, onde cada quen aporta un pouco dende a súa área, dende os seus coñecementos, e recollemos un pouco, posicionabas esas dificultades no trato do nome, sentido e dos pronomes, coa incongruencia que o sistema percibía entre a súa identidade e a súa expresión e que eso levaba a situacións de discriminación que levaban ao colectivo trans a estar máis afastado ou máis incómodo dentro dos servicios sanitarios. O feito de que hoxe estiveran presentes pois, persoal sanitario de tantas áreas diferentes quere dicir que hai un interese e hai unha preocupación por facelo, polo tanto, está mellorando a situación, non? Hai pois esa iniciativa xa por parte do persoal sanitario e nos o mellor que podemos facer e o único que podemos facer é acompañar nese proceso para que as persoas trans pois, teñan unha experiencia positiva dentro do servicio. De feito, o manual sumase aos mecanismos de coordinación interna para asegurar que a atención ás persoas se desenvolva conforme os principios de non discriminación, autonomía e respecto á intimidade. Un manual destas características o que fai é transformar o que na norma aparece de maneira formal, traslada, non? Traslada esta idea ou esos dereitos ou esas obrigas a unha realidade material. Tamén dá incluso pois, un amparo ás persoas do colectivo trans da área sanitaria, un traballo plural, de respeto mutuo entre as disciplinas e as persoas, creo que enriquecéndonos mutuamente, moi serio, é un traballo que durou no seu total pois, prácticamente 3 anos, senón máis, no que tivemos xuntanzas constantes, nos que cada un dos puntos non, do documento foi concienciudamente revisado, e que é un traballo
profesional, serio e, desde logo, a altura. Nesta liña, o propio manual conta con anexos recollendo o marco legal e a normativa aplicable, outros documentos e protocolos existentes a nivel nacional, ademais de recursos sociais, online e de atención á diversidade noutros ámbitos. Coincide que a historia clínica podes abrir unha nota en IATOS, isto falamos